Ola, benvidos ao capítulo 7º do curso Lingua Latina Omnibus Latín para Todos. Nel falaremos dun método, coido que correcto, de abordar a traducción das oracións latinas. Como primeiro paso para comprender textos máis longos e, por que non, para construir as nosas propias oracións ou frases en latín. E para iso imos utilizar este exemplo. Puellarum lacrimae tristitiam dearum suscitat. Cal é o primeiro paso? Localizar o verbo. Para iso, debemos lembrar que o verbo latino remata en o ou m na primeira persoa, st, segunda e terceira persoa de singular, e mustis, nt, primeira e segunda e terceira persoa de plural. Ademais diso, debemos contar cunha tendencia moi marcada que ten o latín literario, que é situar o verbo na posición final da oración. Polo tanto, é a ese lugar cara onde debemos dirixir a nosa mirada, esperando que, con moita probabilidade, aí se atope o verbo. E aquí vemos que a palabra suscitant cumple esa condición, porque ten a desinencia nt propia da terceira persoa de plural. Que facemos a continuación? Pois ir ao principio da oración e ir palabra por palabra e anotar debaixo de cada unha delas as posibilidades que ten de acordo coa táboa da declinación a que pertence. Como estamos comenzando o curso, as palabras que aparecen nesta oración son todas sustantivos e son todas da primeira declinación, por lo tanto será a única táboa que utilizaremos. Puellarum, necesitaremos un vocabulario que normalmente ou se nos dá ou se non utilizamos un dicionario e vemos que efectivamente puellae é a palabra que pertence a puellarum e é un sustantivo da primeira declinación. Logo temos que fixar na terminación que ten a palabra na frase e vemos que é puellarum. Botamos man da primeira declinación e vemos que a terminación arum aparece neste lugar. Outra cosa que debemos lembrar é a orde dos casos latinos. Nominativo, vocativo, acusativo, xenitivo, dativo e ablativo en singular é a mesma orden. Nominativo, vocativo, acusativo, xenitivo, dativo e ablativo de plural. Como dicía, temos arum aquí na posición de, repito, nominativo, vocativo, acusativo, xenitivo de plural. Por lo tanto, o que debemos facer é anotar en baixo esa posibilidade, xenitivo de plural, complemento do nome ou complemento de réxime. Ben, seguimos para diante. Lacrimae pertence a lacrimae, tamén da primeira declinación. Botamos man de novo da primeira declinación e vemos que esa terminación ae, que é como aparece na frase, témola 4 veces na táboa, que son no xenitivo de singular, no dativo de singular, no nominativo de plural e no vocativo de plural. Na maioría das frases que manexaremos nestas fases iniciais do curso, podemos descartar, sen medo de equivocarnos, a posibilidade do vocativo, tanto en singular como en plural, porque o vocativo é unha, nin sequera unha función sintáctica, é unha expresión, é un enunciado que aparecerá normalmente entre comas, particularmente en textos nos que aparezan diálogos entre personaxes, como pode ser un texto teatral ou unha narración na que se introduzan palabras textuais dun protagonista. Ben, polo tanto, descartando momentáneamente o vocativo, temos que a terminación ae, que é a que estábamos buscando, aparece 3 veces. Xenitivo de singular, dativo de singular e nominativo de plural. Pois esas son as posibilidades que anotaremos aí. Imos con tristitiam. De novo, comprobamos que é un sustantivo da primeira declinación, vemos que a súa terminación é am, e buscamos de novo as posibilidades. Vemos que, tanto no singular como no plural, en todos os casos latinos, a terminación am, que é a que presenta tristitiam, só aparece esta vez que é acusativo de singular, e a súa función é complemento directo, cousa que deixamos aí anotada. E finalmente, dearum pertence a deae, de novo sustantivo da primeira declinación, de novo aparece a terminación arum, a mesma que nos aparecía en puellarum. Entón, cando isto acontece, se detectamos que aparece 2 veces en 2 palabras diferentes a mesma terminación, bueno, podemos volver botar man da primeira declinación, pero comprobaremos que a dearum lle acontece o mesmo que a puellarum. A terminación arum, por lo tanto, xenitivo de plural, complemento do nome ou complemento de réxime. Esta é a parte máis, digamos, máis mecánica, máis aburrida, podríamos decir, da traducción do latín ou do traballo de traducción. Que temos que facer agora? Agora temos que atender a lógica das relacións sintácticas para poder traducir ben. Non chega só cos significados, porque os significados, que os podemos dicir agora, son puella e rapaza, lágrima e vagua, tristitia e tristeza, e dea e deusa. E o verbo suscitar significa provocar. Entón,
Con eses significados poderíamos obter moitos resultados finais. Poderíamos dicir que a tristeza da deusa provoca a bágoa da rapaza ou que a bágoa da deusa provoca a tristeza da rapaza. Hai moitas posibilidades e non podemos xogar a lotería. O que temos que facer é buscar, como dicía, a lógica das relacións sintácticas. E o primeiro paso dentro desa lógica é localizar o suxeito. E para localizar o suxeito, a principal axuda é o verbo. Veamos antes, e anotamos antes, que o verbo está en terceira persoa de plural. Iso exixe indefectiblemente un suxeito en plural da oración. Entón, se fixemos ben a parte anterior, que é anotar as posibilidades de cada palabra, teremos como resultado que polo menos unha das palabras sobre as que traballamos ten que ter a posibilidade de nominativo de plural. E comprobamos que, efectivamente, dentro dos catro sustantivos que analizamos, hai un que ten esa posibilidade. Polo tanto, imos sobre seguro, declarando que o suxeito de oración vai ser lácrimae. Iso quere decir que esa é a posibilidade coa que nos quedamos e as outras dúas quedan descartadas, porque as palabras só poden ir cumprindo unha función. Entón, o suxeito é lácrimae e, polo tanto, en plural. E así será o que poñamos en primeiro lugar na nosa traducción. Lácrimae significa bágoa, está en plural, o latín non usa artigo, nin determinado nin indeterminado, polo tanto, na nosa traducción temos o que poñer. Digamos que por intuición, normalmente o estudante de latín cando comeza pois tende a poñer o artigo determinado, pero a opción entre determinado e indeterminado, o contexto que vai aparecendo a medida que vayamos traducindo a oración xa nos indicará cal dos dous encaixe mellor en cada caso. Entón, imos optar en principio por o determinado e diremos as bágoas. Así é como vai comezar a frase. Así que sempre, o primeiro paso, localizar o suxeito coa axuda do verbo. Se o verbo está en singular, en terceira persoa de singular, pois necesitaremos un nominativo de singular, e se o verbo está en terceira persoa de plural, pois necesitaremos un nominativo de plural. Así que debemos comezar por poñer o suxeito. E digo isto porque moita xente cando comeza a traducir latín e dice non sei como arrancar, non sei que poñer primeiro, o suxeito. E cun artigo. Simplemente poñendo o significado da palabra que nos trae o vocabulario e prestando atención se é singular ou plural. Neste caso, como é plural, as bágoas. A continuación, o verbo, que significa provocar, pois aí poñemos provocan. E que poñemos a continuación do verbo? Se está presente un complemento que habitualmente é o que aparece nas nosas oracións en galego e en castelán a continuación do verbo, que é o obxecto directo. Entón vemos que das tres palabras que nos quedan, tristitiam é na que apuntamos a opción de obxecto directo. Pois buscamos o seu significado, que é tristeza, e poñémoslo a continuación, acompañado de artigo. As bágoas provocan unha tristeza. Non, moito mellor, as bágoas provocan a tristeza. Ben, que nos queda agora? Quédanos dúas palabras en complemento do nome, o complemento do réxime. Pois, sen medo ningún, temos que ser conscientes de que, traducindo o suxeito, o verbo e o complemento directo, con iso temos moitísimo avanzado. Entón, as bágoas provocan a tristeza. Temos o 70-75% da frase traducido. E o máis importante, temos unha unidade de significado xa na nosa cabeza. Xa sabemos de que vai a frase. As bágoas provocan a tristeza. E agora miramos. Puellarum, complemento do nome. Complemento do nome ou complemento do réxime sempre vai que traducir o xenitivo coa axuda da preposición de. Como a palabra está en plural, das nenas. E con dearum pasa o mesmo. Xenitivo de plural. Preposición de, artigo en plural e o significado da palabra. Das deusas. E agora o que temos que pensar é que facemos con das nenas e das deusas. Os complementos de réxime sempre van complementando, modificando un sustantivo. Se nos fixamos na colocación das palabras na oración latina, vemos que puellarum, que se vai traducir das nenas, vai xunto a lácrimae, que era as bágoas. Entón, as bágoas das nenas parece que funciona ben. Entón, optamos por esa posibilidade. As bágoas das nenas, dicimos agora provocan, como puxéramos antes, provocan a tristeza, eso deixámoslo como estaba porque é o obxecto directo, e agora temos que poñer das deusas, que se nos fixamos tamén está ao lado do sustantivo tristitiam. Iso quer dicir que ten moitos números para ser o sustantivo o que complementa. Polo tanto, debe quedar así a traducción. As bágoas das nenas provocan a tristeza das deusas. Ben, pois ata aquí este capítulo. Espero que este método de achegamento á traducción das oracións latinas fose útil.
que servise para algo. E no próximo capítulo seguiremos afondando nesta habilidade da traducción, pero con outro tipo de oracións, as oracións que levan o verbo sum, que significa ser, estar ou existir. Pero como digo, iso será no seguinte capítulo. Ata loguiño, chao, chao.